paso en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. Hola a todos. De onde ves, comandante? Estábamos te esperando. E ademais tan contento. Veño do fogar do xubilado de xogar unha partidiña cos meus amigos. E esa botella que traes? É unha botella de licorina que me regalou un afiador de Ourense. Tamén me regalaron un libro. Que ben, xa non temos que ir na procura do libro doxe. E si teño máis tempo para xogar. Vou analizar a bebida e despois lemos o libro. Oh! Licor café! É unha bebida para adultos moi famosa en Galicia. Soamente podes tomar unha copiña, comandante. E por que só unha copiña? Porque ten moito alcohol, pencas. Non ten tanto como a ti pensas. E agora... un goliño. Saúde! Saúde! Polo planeta fantasía! Está moi rico, pero algo forte. Non crees, comandante? A min gústacheme ben. A couga! Que che pode facer mal? Que va? O meu amigo díxome que era feito na casa. A derradeira acabouse, Traio unha borracheira. Recoiro co pó de estrelas. Por que está tan contento, Gagá? Non está ledo, está bébedo. E quen está bébido? Estás bébedo, comandante. Ei, zapatos que me falan. Que zapatos? Deixa de beber esa licorina, Niño, que auga non bebo. Estadesme tomando o pelo. Onde estades agochados? Como que agochados? Estamos aquí. Estoume mareando moito. Pois non é momento para marearse. Lida vainos ler o conto. Como vai ler o conto se Pencas, Merliña e Fioncho non están? Recoiro co pó de estrelas. Estamos aquí. Eu traio. Déixate de lerias, Fioncho, que eu vou dormir un pouco. Ai. Título: Uxía e os pillabáns van de merenda. Texto e ilustracións: Luís Bens. Editorial: Sotelo Branco. Uxía é unha nena que está sempre contenta e disposta a correr 1000 aventuras. Fito é o compañeiro de clase de Uxía e o que máis lle gusta son os bocadillos de chourizo. Pipo tolea polos balóns e de grande quere ser futbolista. E Noa é veciña de Pipo e é a máis pequena do grupo. E eles son Uxía e os pillabáns. Como fai unha tarde moi boa, Uxía e os seus amigos deciden ir merendar ao campo. Pipo atopa un sitio espléndido onde sacan o mantel, estirano sobre a herba, colocan pratos, vasos e cubertos e sentan a merendar. Uxía saca un biscoito de chocolate e uns bocadillos de chourizo e Fito agarda coa pizza. Quen tamén anda por ali é un esquío que está moi interesado en unirse ao banquete. E se non fora porque Fito o fai liscar de ali a berros, é capaz de sentarse e poñerse a merendar con eles. Despois de merendar e co bandullo ben cheo, sacan unha radio e poñen música para bailar.
E así, 1, 2, 3, unha patiña por aquí, 1, 2, 3, unha patiña por alá. Pasan un bo anaco bailando. Pero de súpeto, cando ninguén o esperaba, comezan a vir unhas nubes negras polo horizonte e bótase a chover. E estropeouse a tarde de merenda e teñen que marchar dali correndo. Eso sí, antes de marchar, deixan todo ben limpo, porque, como di Pipo, o campo é de todos. Gagá non sabe o que se perdeu. Como me gustou o conto de hoxe. Non berres, vai me estou para a cabeza. Iso chámase resaca. Ves como non é bo beber tanto alcohol? Ai, aprendín a lección, unha copiña nada máis. Tiven unha alucinación, pensei que os vosos zapatos me falaban. Tan malo é o alcohol. Sí, non hai que beber. E os maiores, só unha copiña. Divertirse, aprender cousas, saber, pasarlo ben. Cos contos todo pode suceder. Ler contos está moi ben. Teñen debuxos, teñen letras, e son máis doces que as piruletas. Teñen soños, teñen fantasía, e son historias con moita simpatía. Divertirse, aprender cousas, saber, pasarlo ben. Sí. Cos contos todo pode suceder. Ler contos está moi ben. Teñen versos, teñen imaginación, e tamén non los contan pola televisión. Teñen ternura, teñen alegría e fan que a xente sorría. Divertirse, aprender cousas,